Saludar en primer lugar a todos os equipos participantes, darlle a noraboa, levan nestas instalacións desde ayer da mañá, igual que todos os familiares que estades aquí acompañando, pais, nais e demais familia. Darlle as gracias, como non, a don Carlos, irmán de Antonio Maestro, o sexto memorial que realizamos nestas instalacións, e esperamos que o vindeiro ano se poda celebrar xa sin este trapo que levamos na cara. Por lo tanto, benvidos a Xinzo, parabéns aos campeóns e sobre todo felicitar aos pais e ás nais que apoian sempre o deporte dos seus fillos e fillas, porque o deporte é saúde. Benvidos a Xinzo e vos esperamos en unha próxima edición. Gracias a Carlos por acompañarnos. Cuarto clasificado, Ourense Club de Fútbol. Un forte aplauso para el clasificado Ourense Club de Fútbol. Un fuerte aplauso. A continuación, terceiro clasificado, categoría de primeiro ano, Pabellón Club de Fútbol. Un fuerte aplauso. Miramos por aquí, vale, chicos. Chicos, miramos para acá, chicos. A continuación, segundo clasificado, primeira categoría alevín, equipo anfitrión, EDC, Concello de Xinzo de Limia. Alevín, campeón, o sexto memorial, Toñito Maestro, Real Club Celta. Un forte aplauso. Hola. Un forte aplauso para o campeón da categoría Primeira Alevín. Enhoraboa. Comezamos a entrega de trofeos da categoría de Alevín de segundo ano. Cuarto clasificado, Ourense Club de Fútbol. Un forte aplauso. Miramos pa aquí, chicos. Perfecto. Terceiro clasificado, equipo das Escolas Deportivas Concello de Xinzo de Limia. Vámonos pa baixo, se non collemos todos. Poñed pa baixo. Poñedes por abaixo, se non. Poñedes por abaixo. Un forte aplauso. Clasificado, semifinalista da primeira categoría alevín, Pabellón Club de Fútbol. Un forte aplauso. Campeón do sexto memorial, Toñito Maestro, Real Club Celta. Un forte aplauso para os campeóns. Enhorabuena, campeón. Vale, un fuerte aplauso.